A Policía Autonómica detén un home como presunto autor de 3 incendios forestais intencionados no concello de Lousame. As entes da Xefatura da Policía Autonómica en Santiago informaron da detención do presunto autor de 3 incendios forestais intencionados nos que arderon máis de 3.500 metros cadrados de monte no concello de Lousame. Os incendios rexistráronse o 4 de maio, o 29 de xuño e o 5 de xullo, respectivamente, na parroquia de Fruime, unha zona considerada como unha das de maior actividade incendiaria. Estes incendios rexistraron as mesmas características e modus operandi tanto nas franxas horarias como nos medios empregados para causalos. Nas tarefas de extinción como de investigación contouse coa importante colaboración dos servizos de extinción de incendios da Xunta de Galicia, o Distrito Forestal Cuarto. Polos feitos, instruíronse dilixencias remitidas ao xulgado de primeira instancia e instrucción en funcións de garda de Noia. Na actual campaña antiincendios, a Policía Autonómica xa leva investigadas a 31 persoas por delitos relacionados cos incendios forestais.